O alcalde de Boiro cualificou de moi satisfactoria a reunión co director xeral do Instituto Galego de Vivenda e Solo, Heriberto García, e a directora de Xestur, María do Porto, para abordar a creación de máis chan industrial no municipio, posto que actualmente está esgotado. O Concello propuxo un anteproxecto que permitirá a dotación de máis de medio millón de metros cadrados de solo empresarial, mediante a ampliación do actual polígono de Espiñeira. O proxecto que busca é a ampliación do actual polígono para emendar esa falta de terreo e que se podan instalar novas factorías no noso concello, non? Sabemos que o terreo está actualmente esgotado non só en Boiro, sino tamén en todo o Barbanza, e o que estamos presentando é un proxecto ambicioso e que cubra pois as necesidades a medio e a longo prazo, non? Bueno, estamos falando de que esta ampliación tendría unha extensión de 514.000 metros cuadrados de chan industrial, xunto con zona verde e tamén outros equipamentos, e, bueno, o que vendría é a cubrir as necesidades actuais e de crecemento de futuro para o noso concello, non? Bueno, contempla, ademais de espacio para grandes industrias, tamén unha zona para pequenas naves modulares, e que tamén facilite pois a implantación de pequenas e medianas empresas. A proposta foi moi ben acollida polos responsables autonómicos, polo que os técnicos redactores comezarán xa coa solicitude dos permisos sectoriais e as modificacións urbanísticas para continuar coa tramitación. Creo que demos un gran paso, demos un paso importante nesa tramitación do polígono, da ampliación do polígono industrial. Xa os técnicos redactores xa a día de hoxe empezaron xa a dar os primeiros pasos a raíz desta xuntanza. Os primeiros pasos é facer as modificacións urbanísticas correspondientes. Para iso, bueno, vamos a empezar xa a solicitar os permisos sectoriales, que son os que nos van a guiar un pouquiño nesas modificacións urbanísticas, para continuar ca tramitación, bueno, das indicacións trasladadas desde o Instituto Galego de Vivenda e Solo, non?